Obrigada, presidenta. Saudamos e apoiamos o protocolo de Donostia de garantía dos dereitos lingüísticos. As nacións sin Estado, como Galiza, precisamos instrumentos para que os nosos gobernos cumplan os compromisos e tamén os acordos internacionais para garantir os nosos dereitos lingüísticos, que son tamén dereitos humanos. No noso caso, é o propio goberno galego quen ataca a nosa lingua cando aproba decretos como que reduce a súa presenza no ensino e que prohíbe expresamente que se impartan en galego materias como as matemáticas, a tecnoloxía ou a física e química. A nova Lei de Educación do Estado Español agrava aínda máis esta situación. Ambas institucións vulneran claramente, entre outros, o estipulado no artigo 8 da Carta Europea das Linguas. É preciso actuar e xa para garantir os dereitos lingüísticos. Queremos o recoñecemento da nosa lingua, poder expresarnos nela tamén neste Parlamento. Necesitamos tamén compromisos para incrementar os orzamentos das políticas lingüísticas, así como apoio á produción cultural na nosa lingua, a súa promoción e a súa distribución. Compren, en definitiva, políticas lingüísticas que garantan a recuperación e normalización do galego en todos os ámbitos. Obrigada. Thank you, Mr. Pavel. Mr. Pavel. Vă mulțumesc mult. Salut victoria categorică a Partidului Social Democrat din România cu ocazia alegerilor parlamentare din 11 decembrie. Într-un context regional complicat, această veste este una bună.